O acceso á Praza de Santa Ana dende a Avenida de Lugo permaneceu hoxe pechado ao tráfico con motivo das obras que ali se están realizando. Persoal do Concello estivo hoxe traballando para arranxar o pavimento deste lado da praza, xa que as baldosas foron deteriorándose co paso do tempo e remataron por moverse e era necesaria unha reparación. Son unhas obras pequenas que, de vez en cando aparecen baldosas que se moven. Isto ocurre que cando un ou dúas quedan mal colocadas, empezanse a mover as que están ao redor e que se non se lles dá un arranxo rápido, termínase deteriorando con... O principal motivo deste deterioro é que por esta praza circulan, ademais de turismos, camións de grande tonelaxe, algo que o Concello vai intentar controlar. Ocorre unha cousa tamén, que por esta praza están pasando, ás veces camións de gran tonelaje, que a verdade, iso é unha cousa que temos que corrixir. Non é fácil, pero xa se falou ca policía local e habrá que señalizalo de outra maneira, e a quen se atreva a pasar por ali con 25 ou 30 toneladas, que terá que levar a súa sanción pertinente, non? Está claro que é unha zona semi-peatonal e que para turismos e por aí non hai problema ningún, pero para gran tonelaje non está preparado isto, non? Lembren que durante uns días este acceso á Praza de Santa Ana permanecerá pechado ao tráfico polas obras.